creo que o Botelo podemos falar de 2000 anos de historia, máis ou menos. E seguramente eran os romanos, non? Por o tipo de embutido e demais. Os romanos estiveron aquí, non sei se hai 2000 ou hai 1900 anos, estiveron aquí. A garnacha leva menos, leva 100 e pico de anos. Pero eu estou seguro que hai 100 e pico de anos, a xente que estaba aquí vivindo dixo, a mencía está ben, pero faltalle algo para o Botelo. E aí nace esas garnachas cintureiras que tedes aquí, con ese Botelo, que eso é unha armonía de dioses. Eso sí que é unha armonía de dioses. Vou a ir rematando. Vivimos tempos malos do mundo do viño. Se vai poñer peor, moitísimo peor, creerme, moitísimo peor. Porque non son como a pitonisa, vale? Eu tamén leo. Presto moitísima atención, non? E hai tempos, e nós sempre hemos apostado por o blanco, de feito, comentaba antes desto, non? E levo anos dicindo, que eu recordo, non vou dar o nome do adegueiro, que un ano gana na feira o seu branco, bueno, seguindo ca broma do outro, era na rúa, a feira que era na rúa. Entón gana no branco, e me di, vou arrancar todo o tinto e vou apostar por o branco, o teño clarísimo, Luís. Bueno, ano seguinte ganou en tinto e non ganou en branco, e dixo, mira, eu creo que o tinto... Joder, o viño hai que profesionalizalo, pero hai que profesionalizalo facendo ben. Teño medo de olvidarme, quixera antes de nada felicitar ao Consello Regulador polo anuncio publicitario que ten. Eso é acertadísimo.